Hai 3 anos publicaba este vídeo promocionando o meu TFG. Son Moisés Pombo e levo 10 meses escribíndome cartas cun preso galego acusado de terrorismo. Se queres coñecer esta historia agochada, escoita a voz de Miguel. Fixen un podcast onde contaba a historia de como foi cartearme con Miguel García, un preso naquel momento acusado de terrorismo. Nin a web nin o podcast tivo unha grandísima repercusión. Bueno, sí que estou satisfeito co traballo e ao final pois quedou bastante ben. E todo o que aprendín pois falando con el e como puiden achegarme a unha realidade da que a maioría da sociedade galega está moi afastada. Que pasa? Que para ter unha web hai que pagar tanto hosting como hai que pagar o dominio. E máis ou menos teño que gastar un 100 e pico, máis de 100 euros. Entón o que pensei foi, vou deixar de pagar, eses cartos podo adicalos a calquera outra cousa. Hai moita xente creando mellor contido, eu podería aportar eses 100 euros a outras causas, pero a min costoume moitísimo atopar información sobre os presos, atopar como sobre todo este proceso, e non quero tampouco que isto perdase por aí. Quero que se alguén tenga molestia de buscar sobre os presos políticos galegos desta historia, non quero que isto desapareza da rede. Así que dixen, bueno, podo intentar metelo nunha páxina de balde ou podo tamén facer un vídeo en YouTube e polo menos queda aí isto nalgún sitio. Inda así, intentarei pasalo tamén a unha páxina tipo blog destas de balde, así que vou comezar a gravar pantalla e vou vos amosar o que é a miña páxina web e o que foi o meu TFG. Aínda está dispoñível e podedes entrar a través de cartasacadea.gal. Esta é a páxina de inicio, así coas cartas e cunha pequena descripción de A voz de Miguel é un podcast documental que nace da curiosidade dun rapaz que comeza a enviarse cartas cun preso independentista galego. Como é enviarse cartas cun preso acusado de terrorismo? Esta é como a premisa dos podcasts. E logo tedes aquí as ligazóns para escoitalo a través de calquera agregador de audios. E desde as ligazóns abaixo hai un teaser e logo pois 7 capítulos. Son moi curtiños, pois penso que duran 11, 12, 13 minutos, 7, ou sexa, penso que en total era pouco máis dunha hora e aquí tedes os 7 capítulos. Despois tamén outro dos obxectivos da web do proxecto era que máis xente lles escribira, non? Que máis xente se sumase a pois preguntar, a chegarse a esta realidade tan alonxada da vida galega, non? Entón, pois aquí están os enderezos e tamén aproveitei antes de gravar este vídeo que estamos a 20 de xullo para actualizar os enderezos e tamén a xente que xa saiu, porque, bueno, seguen na cadea Asun e Antón, pero Miguel, que foi co que máis me escribín e do que narro toda a historia, pois xa está afora dende o 11 de decembro. Tamén Eduardo Vigo saiu o 24 de maio xunto a Teto. E despois tamén neste proceso de achegarse a esta realidade tiña o contacto das dúas asociacións que son Ceibar e Presos Galegos que volten para casa, e tamén atopei unha asociación española chamada Fundación Mais 34 que adícanse a dar axuda a españois en prisións do estranxeiro. E despois a historia, que é como esa parte transmedia onde eu narraba como foi o proceso de contar esta historia e descubrila, non? Como descubrín eu a situación desta xente? Pois porque en novembro de 2020 participei e paguei un bono solidario para axudar a pagar os gastos dunha operación que foi a Operación Jaro, que foi contra 12 independentistas por dar apoio a, pois precisamente a esta xente, non? Acusábanos de enaltecemento do terrorismo. Podedes buscar máis sobre a Operación Jaro porque saíron todos absoltos, pero foi como, ostras, que poden xulgar o apoio aos presos, non? Entón, bueno, despois, buscando máis info sobre a Operación Jaro, chego ata unha publicación de Que volten para casa que anima a escribirlle ás presas. E aí eu fixen un vídeo en YouTube que tédelo dispoñível todavía nesta canle. O 12 de outubro publico un vídeo dicindo que ia enviar cartas a presos. E saen as primeiras inquedanzas. A verdade é que este vídeo está cheo de prexuizos, vese como intento xustificarme de por que vou escribir. Penso que non digo que son presos políticos que están acusados de terrorismo. E despois chega a primeira carta do Miguel. Polas miñas stories compartira que chegara a primeira carta e como non eran poucos os que me preguntaban, decidín facer un vídeo. Se consigo poñelo en oculto en YouTube, teredes a ligazón abaixo. Mais anacos cos que fun completando esta historia, pois volver a casa por Nadal supuxo tamén atombarme con que a miña cidade seguía viva. A terceira carta que el me envía é a miña preferida. Decido facer un vídeo no que compartía esa reflexión sobre o amor, a dor e o sufrimento. Ata o momento non sabía a quen lle estaba a escribir, intentei non buscar de que estaban acusados, nada. Eu quería mandarlle cartas pero non enfrentarme aos meus prexuizos de con quen estou a falar. Entón decidinme a porlle cara. Se buscas o seu nome só aparece esta foto, é a foto do Miguel. Eu propóñolle ao Miguel facer o meu podcast sobre esta historia e o Miguel acepta e póñome en contacto coa súa compañeira, con María. Envíolle o primeiro audio que, idestelo,
tamén abaixo. O proceso de contar esta historia comeza e así vou informando os meus mellores amigos en Instagram e despois pois comecei a buscar moitísimos vídeos, moitísima como máis información, aprender máis sobre a situación desta xente. Entón de pasada, por sorte, xusto aí estaba a cara do Miguel nesa cadea humana de hai 7 anos. Porque unha das cousas que me dixo el nalgunha carta é de seguro hai grabacións miñas na rede. Porque claro, que non o contei. Un dos xogos que había no podcast era como podemos escoitar a voz de Miguel se só podemos falar por cartas, non? Entón, era como o reto está en eu quero escoitar a túa voz. E sigo coa procura sobre resistencia galega, pois busco contigo dos audiovisuais sobre resistencia galega e no 2014 tribo saír ás rúas de Galiza a preguntar sobre esta organización. É como un vídeo moi bo, tedes que velo. E tamén ligo un vídeo de Beiras que é moi bo. Ninguén da esquerda galega recoñece a existencia dunha banda terrorista na Galiza. Este pode que sexa o momento no que detiveron a Miguel, pero non se escoita a súa voz, que era un dos retos. Porque sobre como foi a detención hai moitos xornais dicindo cousas diferentes, misturaban cousas porque houbo varios detidos, dicían que se en Ourense, que se en Vigo, e o Miguel situábanos en ambas situacións, que o colleran en Vigo, nun centro comercial, pero despois había como este outro vídeo que era moi preto donde el vivía. Este chío xa non está dispoñível, pero, bueno, dicía a próxima quinta, 22 de xullo, ás 8:30, teremos a oportunidade de coñecer o bon traballo de Elena Domínguez, boa presentación do libro de Elena Domínguez, A construción mediática do conflicto, o caso de resistencia galega. Está tamén Uxío Camaño, expreso independentista e un causado na Operación Jaro. Na ponencia están outros expresos independentistas que non coñecía naquel momento. Lóxicamente, merquei o libro, lino, e contolle a Elena a miña intención do TFG. E aquí un chío de Ceibar desa manifestación desa cadea humana a que fun o 24 de xullo. Este vídeo que está desaparecido, unha mágoa, e isto é o que non quero que paseu co meu traballo, pois era un resumo do que foi a manifestación, a cadea humana. Neste vídeo podes atoparme a min do mesmo modo que eu atopei o Miguel no seu momento. O día 24, o da manifestación, identificáronme e decido contalo nun vídeo, porque foi como un pouco violento. A verdade, a situación co policía era como, non estou a facer nada. E tamén unha foto de como fixen a entrevista telefónica con María, grabadora, micro, cascos e moitas probas co meu pai. E despois, dando voltas polo barrio, atopei todas estas pintadas que sobreviven a día de hoxe. Un pequeno exemplo das que atopei ao redor miña, pintadas polas que pasara centos de veces, foi como darte conta de que esta situación que estaba moi alonxada, moi agochada para a sociedade galega, estaba moi preto nas paredes do meu barrio. E despois tamén fixen unha playlist con cancións que soaron neste proceso de contar a historia. E ata aquí isto foi o que eu entreguei. Pero claro, eu sabía que o 24 de xaneiro ia ser o xuízo, porque toda esta historia que eu contei foi mentres Miguel, mentres todos estes presos estaban en prisión preventiva, que en teoría en prisión preventiva non se pode estar máis de 2 anos. Bueno, de novo, no podcast contase máis. Eu, o 24 de xaneiro, abro a alegazón da Audiencia Nacional para seguir o xuízo en directo e non atopei nada. Era un xuízo que ia a durar, penso que eran 4 días, e durou 7 minutos. Pouco máis tarde atopo o vídeo dos titulares da TVG coa intervención de Miguel García. E aínda que recoñezo os feitos que se me imputan e aceito a sentencia do tribunal, considero que nin a min nin aos meus irmáus nos define o adxetivo de terroristas, porque a miña militancia nunca estivo orientada cara ao terror, sino todo o contrario, cara ao amor. Milito para sementar e para regar o amor a Galiza, que é un país que está en perigo de extinción. Neste momento non entendo nada, tampouco xuzgo, é dicir, non son eu o que está en prisión. O cambio de estrategia de non colaborar co Estado a chegar a un acordo, non entendo a nula repercusión mediática que tivo nin nos medios, nin nos partidos políticos, non entendo as penas, xuzgan a outra persoa que non coñecía, e só atopo algúns artigos, balas brancas para Ovella Negra, a lóxica antiterrorista contra o independentismo galego. Escribí aquí, estou máis desconcertado hoxe que o primeiro día. E o que máis me descolocou foi, de verdade, a nula repercusión que tivo, nin para ben nin para mal, nin a esquerda defendendo, nin a dereita acusando, ou seja, nada. Pasou sen pena nin gloria. Meses máis tarde poño outra actualización de que xa recibín a súa carta e explicoume moitas cousas, como que Resistencia Galega xa era considerada unha banda terrorista pola Audiencia Nacional, entón non se podía facer unha defensa dicindo que iso non era terrorismo. E por último, a terceira actualización que fixen hai pouco, que foi que o Miguel sae da cadea após de 4 anos. Mais coas liberdades políticas moi restringidas, tanto que non pode legalmente visitar este blog sen un recibimento como tal, xa que
que non é legal os onguetorris máis coñecidos en Euskal Herria. E coa saída do Miguel da cadea faloume Antón Santos para facerme unha entrevista sobre este proxecto. E corrín a escribirlle unha carta ao Miguel antes de que saíra da cadea, mas chegou de volta por non estar o destinatario, ou seja que é algo como, bueno, triste pero moi positivo, non? E aquí tedes a entrevista que me fixeron, Moises Pombo, cartearme cun preso galego levoume a descubrir unha realidade descoñecida. E ata aquí a historia como tal, esta parte transmedia, pero tamén engadín unha parte de recursos, de cousas que fun descubrindo despois. Escribirme cos presos permitiume facer moitas preguntas sobre as cadeas e a loita anticarcelaria. Por iso quero deixar nesta páxina algúns recursos para coñecer máis sobre os presos e as prisións. Fun ao cinema a ver o filme Modelo 77, un filme boísimo, moi recomendado. Paseino moi mal, pero moi mal, pensando que mentre eu estaba sentado na butaca había xente nas cadeas. Ademais fai unha reflexión necesaria entre a diferenza entre presos políticos e presos sociais. E despois de ver o filme quedei con moitas ganas de coñecer máis sobre a Copel e grazas a YouTube atopei este documentario no que explican e contan dende primeira persoa a realidade nas cadeas. E xa máis recente mirei a serie documental Muros de Movistar. Reflicte moi ben que a diferenza entre presos políticos e presos sociais non é tal. A maioría de xente que está nas cadeas é pola súa situación social. Avó, pai, nai e fillo na cadea. É unha situación que se conta aquí no documental de Muros. Algo estamos a facer mal como sociedade. O ano pasado estuve a vivir en Barcelona e tive a oportunidade de visitar en varias ocasións o cárcere da Modelo, que é unha cárcere que estivo activa ata 2017. É un espazo recuperado para a memoria, necesario, moi boa iniciativa, pero sí que me leva a facer unha reflexión que agora estou moi metido con outra canle de YouTube sobre urbanismo, mobilidade sostible, de cal é a posición que teñen e por que agora mesmo están alonxadas cando naquel momento a xente convivía cos presos e miraba a realidade dos presos e das súas familias. Agora eu non sei onde están. Tamén é unha visita que recomendo facer, que é de balde. Remato xa por aquí, que quedoume longuísimo, pero quería que isto ficase na rede, que quedase aquí guardado. Perdoade as grallas de ortografía, porque vexo aquí agora revisando, perdoade os erros que cometo eu ao falar. A verdade é que levo bastante fora de Galiza, falo cada vez menos galego, é unha situación que me preocupa un pouco. E xa para rematar, non sei se algún escoitou o podcast, se alguén visitou a web, ainda estará dispoñível ata setembro, penso. E nada máis, quero saber a vosa opinión e moitas grazas por ver este vídeo. Bicos apertas, saúde, terra e liberdade.